Maña Benres, 26 de febreiro, ás 11 da maña, o Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Monforte de Lemos, situado na Rúa Alfredo Brañas, acollerá unha xornada informativa sobre o Real Decreto 740-2015 que regula o potencial de produción vitícola. A entrada en vigor desta normativa supón unha modificación dos trámites relacionados coa xestión do Registro Vitícola de Galicia. O objetivo desta xornada, segundo salientaron dende o Consello Regulador, é dar a coñecer a normativa sobre os procedimentos para solicitar autorización para novas plantacións, autorización para replantacións e conversión dos dereitos de plantación de viñedo en autorizacións. Pablo Iglesias López, xefe do Servizo de Explotacións Agrarias de Lugo, será quen dirixe esta charla de gran interese para os viticultores.